A nosa seguinte relatora é unha grande investigadora dentro do que é a filoloxía, ela é a filoloxía galega, unha grande investigadora, sobre todo, eu penso que a persoa que máis sabe sobre a Rosalía compostelana, a Rosalía que viviu aquí e que naceu preto de aquí, vamos dicir, agora nos vai contar ela todo. Pero sobre todo eu que destacaría, igual que destaquei de Xosé, por encima de ser escultor, por encima de ser poeta, por encima de facer esta maravilla, e agora vou vos pedir un pequeno break antes de acabar de presentar a nosa relatora. Esta performance de Xosé tiña moita dificultade para él e moita dificultade tamén nesta mesa con Yoli e con Tomi. Por favor, un aplauso para eles porque foi espectacular que conseguiran clavalo. Espectacular. Ben, estaba con nosa relatora e, sobre todo, eu destacaría, igual que con Xosé destaquei que é mariñeiro, destacaría que ela é unha mestra. Unha mestra que me consta que deixou unha fonda pegada na xente que pasou polas súas mans, xeracións e xeracións de persoas. E me consta porque moitas delas son amigas miñas, eu non tive a sorte de ser alumno dela, pero moitas persoas son amigas miñas e dinme, que faz unhas xornadas, pero está a miña profe, eso dixeron moita xente. Por encima de todas as figuras que están con nós, estaba a súa profe. Con todos vós, Merche Espiño. Estou contenta de estar aquí porque me parece que unhas xornadas de Compostela histórica deben tocar o tema de Rosalía e deben lembrarnos que Rosalía é conxenxe e picheleira. Rosalía naceu no concello de Conxo, que existía naquel momento. Entón, a calquera persoa que se lle diga habitualmente, o primeiro que di é que Rosalía naceu en Padrón. O primeiro que decimos habitualmente. Eu pregunto moitas veces onde naceu Rosalía e entón din, naceu en Padrón, a padronesa por excelencia. É verdade que a súa nai era Teresa de Castro, que era da familia dos Castro do Pazo da Retén, que vivía no Pazo da Retén e que vivía en Padrón, e o seu pai era José Martínez Biojo, que era un crego da colexiata de Iria, tamén en Iria Flavia, en Padrón. Pero Rosalía non naceu en Padrón, sino que naceu no que daquela era o concello de Conxo, o 23 de febreiro de 1837, nunha casa do Camiño Novo, situada nos Agros da Barreira, que actualmente é a Praza de Vigo. Entón, eu recordo que Carballo Calero nos decía nas súas aulas que Rosalía que nacera conxeira. Entón, isto de ser padronesa xa ven de lonxe e, por exemplo, Manuel Curros Enríquez, que era coetáneo prácticamente de Rosalía, non aínda que naceu en 1851, na súa obra O Divino Sainete, que a publica en 1888 e que nos conta unha peregrinación de Curros a Roma, por mor do xubileo do Papa León XIII, vai guiado polo poeta Francisco Añón, e entón, no segundo vagón é un tren, o tren dos 7 pecados capitais, aqueles que os que temos unha idade estudábamos naquel catecismo de la doctrina cristiana, el primero soberbia, el segundo avaricia, el tercero lujuria, el cuarto ira, el quinto gula, el sexto envidia e el sétimo pereza. Entón, o tren este son os 7 pecados capitais e no segundo vagón, que é o da envexa, encontramos unha conversa entre Curros Enríquez e unha condesa. A condesa por excelencia, que vai ser Emilia Pardo Bazán, unha das razóns, entre outras, que tivo Manuel Curros Enríquez para escribir para escribir unha das cousas que facía Curros no Divino Sainete, foi criticar a Emilia Pardo Bazán, que durante un certo tempo estivo publicando no xornal El Imparcial
unha viaxe que fixera a Roma, non, entre 1887 e 1888. Entón, aquí aparece Emilia Pardo Bazán na Prócer das Letras, pois no segundo vagón do tren que vai en peregrinaxe a Roma, e Emilia, están falando do rexurdimento das letras galegas, e don Emilia nega o rexurdimento, dille a Curros, nunha discusión, dille non lle hai tal renacemento. E entón Curros responde moi serio, e eu sosteño e traio probas que Galicia experta, diga a autora das Follas Novas. E entón sigue dicindo, mais a ilustre padronesa deixando, pois hasta coido que de mentalla lle pesa, pois entón vemos que no ano 1888, Curros, que amigo, que compañeiro, que correxionario, que coetáneo de Rosalía, pois di que a ilustre padronesa, non? Eso é un erro histórico que se segue repetindo continuamente, porque en todas partes, por exemplo, o 24 de febreiro de 2021, un xornal digital que se chama laultimahora.es, encontrei un texto que decía exactamente: nació tal día como hoy del año 1837 en Padrón. Entón, por si tiñamos algunha dúbida de onde estaba Padrón, poñen entre paréntesis Santiago de Compostela, non? Entón, como todo o mundo sabemos, pois Padrón pertence a Santiago de Compostela. Estamos falando do ano 2021. E ese mesmo ano, no diario Nós, nos actos da Casa da Matanza, que se fan habitualmente en Xadiña Brancavela e abre a fiestra, pois en xullo para conmemorar o falecemento de Rosalía, non? Pois o diario Nós di algo así como: a vida e a obra de Rosalía de Castro permiten establecer dous grandes escenarios literarios e xacobeos intimamente relacionados: Padrón, berce do xacobeo e da autora, e Santiago, capital do xacobeo e da vida e da obra de Rosalía. Vamos ver, eu creo que en 2021 xa vai sendo hora de que se diga que Rosalía naceu pois no antigo Concello de Conxo, actualmente pertencente a Santiago de Compostela. En 1925 foi cando se anexionou o Concello de Conxo, que a casa do Concello estaba ao inicio da Rúa García Prieto, ali á dereita. Ainda hai actualmente unha placa que indica isto. Entón, eu neste roteiro, unha das cousas que me gusta facer, primeiro vou dicir, os roteiros gústame facelos, non explicalos. Explicalos non deixa de ser unha lata, pero, bueno, interesante facelo. Imaginadevos, por exemplo, a Julio Rodríguez onte contándonos a simetría da catedral, pois aquí, en vez de explicarnos ali diante, non? Entón, nestes roteiros sobre Rosalía, pois o que pretendo é facer unha revisión histórica e reivindicativa da relación de Compostela con Rosalía, non? E corrixir este relato e estes certos datos históricos que están continuamente repetíndose, como se ten dito aquí, como decían hoxe a mañán os Padín, pois un corta e pega, non? E un pouco cambiar ese relato, non? Entón, o roteiro que eu propoño, que se titula Espazos de Rosalía en Compostela, que tedes todo o mundo unha copia aí moi reducida do texto, non? Pois é unha reivindicación da compostelanidade, ou diríamos da consensidade, non? De Rosalía, para corrixir e enmendar estes erros que se veñen propagando a través do tempo, e para dar a coñecer un pouco máis a historia e para mudar o relato este que se nos dá, non? Entón, o primeiro que vos quería comentar é que se tedes aí a fotocopia esa que trouxen, o roteiro é un roteiro que teño feito
bastantes veces. A primeira vez que o fixen foi no ano 2013 e a partir de aí foi repetindo, non? Entón, comeza en Conxo e remata, pois, teóricamente en Bonaval. Entón, aquí o que fixen foi dividir en 7 espazos diferentes, como son Conxo, a Ferradura, a Praza do Toural, a Praza do Obradoiro, a Praza da Universidade, Santo Agostinho e a Costa de San Domingos, que sería o punto final. Entón, estes 7 puntos van ter subpuntos para onde se fan as paradas, non? E aí, en cada un deses puntos, tedes aí un pouco a explicación de que trata, que o que se faría ali, non? Entón, por exemplo, todos eles son espazos relacionados coa vida e coa obra de Rosalía en Compostela, que morou aquí máis da metade da súa vida, non? Entón, empezamos por Conxo. Entón, en Conxo temos varias cousas, non só o lugar de nacemento na Praza de Vigo, onde está o monólito a Rosalía, que se instalou en 1982 polo Concello, sino a estación de Cornes, que tiña moitísima importancia, non só porque estaba en Conxo, no Concello de Conxo, sino tamén porque a Rosalía lle servía para ir e vir a Padrón, pois onde pasaba moitísimo tempo na casa dos seus curmáns e dos seus parentes. E despois ten tamén moitísima importancia o bosque de Conxo, onde está o mosteiro e a igrexa de Santa María de Conxo, porque ali ela fai unha crítica enorme á tala dos carballos da carballeira de Conxo, que foron mandados talar por Pallá Rico, que era o cardenal Monseñor Pallá, que era de Alicante, e entón mandouno facer para convertir todo aquel terreo en terras de labor. E ela critica, non só critica en poemas como Jamás lo olvidaré en las orillas del Sar, sino tamén outros poemas tamén de las orillas del Sar, e na prensa, e aparece tamén un pouco na obra El primer loco, que o vai centrar no mosteiro de Conxo xa, cando está exclaustrado e cando se converte en manicomio, non? Entón, que é o que sucede? Ela critica o arcebispo Pallá Rico, e no momento que en 1891 van traer os restos mortais de Rosalía ao Panteón de Galegos Ilustres, pois Martín de Herrera, que é arcebispo naquel momento, pois prohíbe totalmente ningún tipo de funeral, ningún tipo de acto religioso nesta traslación. Entón, bueno, despois temos os seguintes puntos, pero como teño preparado aí as diapositivas, podemos miralos e un pouco vos explicando. Vale. Este plano do roteiro, pois teño que agradecerle a Carlos Rodríguez que mo fixera. Carlos é o do CAFI, coñecédelo seguramente, e entón un pouco vades aí ver prácticamente o percorrido. É un percorrido que non é desde logo nen biográfico, sino espacial, que xa vos dixen que comezaba en Conxo e remataba en Bonaval, e entón cos puntos máis importantes. Despois, este itinerario que fixen resumido, que o tedes aí, entón xa non o volvo a dicir, non? Esta é unha fotografía sobre o ano 1910 do que era o mosteiro de Conxo naquele momento. Mirade, tedes o psiquiátrico e tedes o mosteiro á dereita. Hoxe todo iso está ocupado por casas, pola avenida de Ferrol e todo o resto das casas, co cal é totalmente irrecoñecible, non?
Outra cousa, aquí este o Cristo de Gregorio Fernández, que está na igrexa de Conxo. Outro tamén tema histórico, moitas veces cando falamos de Gregorio Fernández, o que nos ven á cabeza inmediatamente Valladolid, é a escola de imaxineiros religiosos de Valladolid, cando realmente Gregorio Fernández é un home de Sarria, viviu en Sarria até os 20 anos, e despois foi a Valladolid, onde si realmente pois o que fixo foi ali pois traballar naqueles obradoiros de imaxinería. Este é un Cristo que realmente chama a atención. Rosalía fala del nunha carta que lle escribe a Murguía e de que lle gustou moitísimo. Esta é unha representación do banquete de Conxo, que se celebrou o 2 de marzo de 1856. Fixádevos que aparece por aí un pouco flutuante a imaxe de Rosalía, porque se sigue discutindo se estivo, se asistiu, se non asistiu. E, bueno, aparece aí mesmo no banquete de Conxo, no mosaico que hai ali, aparece ao fondo un pouco difuminada. A estación de Conxo, a primeira estación, é unha foto de Chicharro Bisi e fixadevos que non ten absolutamente nada que ver co que foi despois. Esta estación, se vos fixades o fondo, isto era aquí, non? Aí vedes as torres da catedral, cousa que hoxe sería totalmente impensable. Importancia da estación na vida de Rosalía moita, e non só porque polas súas viaxes a Padrón, sino tamén polos poemas que lle dedica a fugacidade da vida, o longo camiño, e o tren, e, bueno, aí a tedes, a verdade que me parece unha foto moi bonita do que foi. Hoxe en día está totalmente recuberta con eses edificios horribles que fixeron ali na época, creo que de Xerardo Estévez, non? Esta é a casa natal de Rosalía, unha foto de vida gallega de 1917, casa que desapareceu nos anos 70 coa remodelación da Praza de Vigo. Esta tamén sigue sendo outra foto de 1958 da casa natal coa taberna La Parra que houbo nesa época tamén. Recordo que xente que me ten comentado que se acordaba totalmente da taberna esta, non? Este é un monolito a Rosalía de 1982 que mandou colocar o Concello aí na Praza de Vigo en lembranza de que fora ali onde nacera Rosalía. Outro apartado que vai ser o da zona da Ferradura, pois ten o Parzo e a Carballeira de San Lourenzo de Trasouto. Rosalía gustaballe moito ir ali porque era unha zona que lle parecía moi bonita, moi tranquila e de moita espiritualidade, non? E escríbelle aí unha carta a Murguía que vos puxen aí, na que di: de buena gana hubiera pagado una habitación en San Lorenzo para poder escribir en aquel claustro. Es imposible que no saliese una cosa buena. En el claustro de Conjo no se retrata un olvido tan completo como en el de San Lorenzo. No parece que han pasado por aquel convento 30 años de olvido, sino 30 siglos, non? E para ela, San Lourenzo é un refuxio e, bueno, é un sitio tamén que é interesante para visitar. Unha fotografía de Rosalía nos anos 60 de Luis Encauce, que, aínda que non era galego, pois estivo aquí. Aí hai un erro totalmente. A actividade
debe ser 1855-1867, non 1805, imposible que teña actividade antes de ter nacido, pero bueno, iso foi a metedura de pata miña. O monumento a Manuel Ventura Figueroa. Manuel Ventura Figueroa é un señor que está situado xustamente debaixo do balcón da ferradura onde está Rosalía. É moi importante Ventura Figueroa porque é outro personaxe totalmente descoñecido e entón realmente é moi curioso, tivo moitísimo poder, foi un dos fundadores do Banco de San Carlos e unha especie de presidente do goberno, foi o home de confianza de Carlos III, foi el o que negociou o concordato coa Santa Sede, e, bueno, aí en Ventura Figueroa poño porque fixo unha fundación, casi sempre que se fai un roteiro hai alguén que é figueroísta, non sei se haberá aquí algún figueroísta agora, pois casi sempre aparece algún, a primeira fundación que se constituiu en Europa e actualmente segue dando bolsas para os estudantes, non? A familia de Ventura Figueroa estaba emparentada coa familia de Lois Tobío, que é esa carta a que aí lle escribe Rosalía, púxena simplemente, aparte de que está, de que fago referencia aí, pois para que vexades un pouco a letra e na seguinte tedes aí a asinatura de Rosalía, non? Eso vai ser a inauguración do monumento a Rosalía na Ferradura en 1917. Foi unha inauguración moi complicada porque ao final o que pasou foi a maneira de asumir o poder a propia Rosalía. Mirade tamén aí o altar onde fixeron a misa as mulleres de González Besada e dos políticos levantando o pano que cubría a estatua de Rosalía. E sempre quero chamar a atención que aquí non asistiron ni Murguía ni ningunha das súas fillas á inauguración do monumento, non? E, bueno, tamén foi un monumento feito por suscripción popular e, ao final, pois, Montero Ríos acabou dando os últimos cartos para poder leválo adiante. Importancia de Federico García Lorca, a imaxe de Federico García Lorca púxose haberá 4 ou 5 anos, en plena pandemia inaugurouse e Lorca, cando veu a Compostela, fixolle unha homenaxe a Rosalía, aparte de que lle gustaba moitísimo dos 6 poemas que escribiu en galego, varios poemas que ten dedicados a ela. E, bueno, gústame moito a estatua esa que está baixando a escaleira e dirixíndose a Rosalía para homenaxeala, non? Entón, despois xa pasamos ao seguinte punto, que é o da Praza do Toural. Na Praza do Toural é unha zona importante na vida de Rosalía, non? E comenzo por esta primeira placa. Dixo hai un momento, na outra charla, na desta mañá, decía Alejandro Padín, me parece que era, que tiñamos un grave déficit de chauvinismo. E eu creo que Santiago é verdade que ten un grave déficit de chauvinismo, porque hai moitísimos lugares que poderían estar marcados por unha placa dicindo a importancia da xente que viviu ali, que estivo ali,
e non hai prácticamente nada. Vos ides a Londres, Londres está absolutamente cheo de plaquitas pequenas dicindo Mariselle e estivo aquí sentada tomándose un bocata, por exemplo. Se ides a Madrid, na casa onde viviu Rosalía en Madrid, na Rúa da Ballesta, hai 3 placas que din aquí vivió Rosalía de Castro. En Santiago temos un montón de lugares e non está sinalizado para nada. A maior parte das veces, bueno, es que patrimonio, no deja, non sei que. Bueno, patrimonio debería preocuparse un poquinho máis de ponderar a cidade. Eu creo que Rosalía o único que fai é valorar e aumentar o valor da propia cidade. Entón, esta é unha placa que está dentro do actual Banco de Santander, me parece que sí, é o Banco de Santander, e colocouse no momento que era o Banco de Galicia. Rúa da Senra, 17, é o momento en que Rosalía volven da Coruña, onde estivera traballando Murguía como director do Arquivo do Reino de Galicia. Entón, volven para Santiago, viven aquí en Santiago. Murguía está cesante, pero acaba de morrerlle o pai, e entón tivo algo de herencia, teñen disponibilidade económica, e alugan esta casa. Entón, nesta casa é onde vai vivir toda a familia. É a única casa onde conviven todos os fillos de Rosalía. Nesta casa poñen esta placa. Entón, cando eu quixen publicar o libro este de Espazos de Rosalía en Compostela, fun falar co director a ver se me daba permiso para publicar a foto. Non estaba director, estaba a vicedirectora. Entón eu dixenlle, veño porque tedes aí unha placa e entón quería saber a ver se podía publicala. Placa? Donde hai unha placa? Que placa? A placa está, según entrades á esquerda, de lado do caixeiro automático, encima do caixeiro automático colocada. Hai que entrar dentro. E a mí chamou unha atención de que pasara todos os días por ali e non a vira nunca. Ainda estou esperando que me dean a contestación do... Eso sí, díxome sair, bueno, si queres hacer la foto, podes hacerla. Bueno, a foto xa tiña feita había anos. Bueno, esta é un dibuixo de Rosalía, da súa filla Alejandra. Alejandra colaborou en la ilustración gallega e asturiana, onde estivo Murguía traballando e facendo dibuixos. De feito, ela foi a que fixo a cabeceira da revista, e tería sido unha boa pintora, e unha serie de cadros dela na Real Academia Galega, e tamén varios que ten unha familia de Caldas. Entón, tería sido unha boa pintora se non lle tivese morto a nai e se tivese encarregado da familia. Entón, deixou absolutamente todo para poder dedicarse a coidar a familia, e temos ese dibuixo que fai Alejandra da súa nai. Esta sí que me chama a atención porque unha antiga praciña inexistente en Santiago xa, que está na Rúa Bautizados. Sabedes onde está na Rúa Bautizados o Códex e o Bar París? Pois, enfrente xustamente, nos meus tempos novos, ali estaba a Casa dos Queixos. Non sei se vos acordades da Casa dos Queixos. Pois eso era unha praciña, e xusto nesta praciña que se cerrou posteriormente era onde viviu Rosalía até 1854, pouco antes de marchar para... marchou en 1856 a Madrid. Fixadevos que é unha foto que sacamos desde arriba, que teño que agradecer a Anxo, que é o meu home, que fora facer as fotos de Pilar. Entón, chamamos en frente, dixemos, mira, podemos ir facer unha foto desde arriba para que se vexa e tal. Entón, está feita desde o edificio de enfrente, e podedes ver perfectamente o que era
o que foi a praciña antes de cerrarse, non? Entón, que fixeron foi cerrala ponían tendas temporarias, non? E ao final, pois, quedou aí. Bueno, a nai Teresa de Castro, Aurelio Aguirre, do que era moi amiga, que se fixeron moi amigos no Liceo da Xuventude. Hai unha cousa curiosa, contan que Rosalía máis Aurelio Aguirre que tiñan unha especie de afer, e hai un momento en que Manuel Murguía comeza a describir a Aurelio Aguirre e di que un home baixo, que tirando casi a enano, non? Entón, hai un comentario que me gustou moito de Marina Mayoral, aínda que non me gustan as outras cousas, isto que di, que vamos a ver como se atreve Manuel Murguía, que está caricaturizado por Castelao, nin siquiera lle chega a barandilla, fixadevos, e que era un home pequeniño, baixiño, que en todas as fotos hai coa súa chisteira altísima para parecer un pouco máis alto, non? Entón, como se atreve a criticar a Aurelio Aguirre, non? Bueno, os ciúmes son libres. A Praza do Obradoiro, que foi onde foi o hostal dos Reis Católicos, onde foi bautizada. Seguimos, máis Praza do Hospital. Isto tamén é outra das cousas que tamén é curiosa, é unha foto que saquei do libro de Carlos Castelao sobre historia da fotografía en Galicia, non? Fixadevos, isto era aquí, todo isto, esta é a nave central da catedral, a nave central, e aquí tedes o coro que foi retirado en 1942, un coro de madeira que foi o que sustituiu sobre 1604, 1603 o coro de pedra do mestre Mateo. Entón, está aí porque Rosalía, no poema que fala na catedral, fala da nave da soidade, e di os pés da Virxen da Soledade, de moitos anos nos conocemos, e, bueno, tamén é unha cousa que eu creo que ninguén dos que está aquí recorda isto. Eu, pa nada. O tránsito de Santa Escolástica, San Martiño Pinario, contanos unha viaxe, un paseo todo por Compostela hasta chegar onde a ela, e acaba dicindo aí, hai arte, hai poesía, debe haber cielo, hai Dios, non? Isto encantaríalle seguramente a Cristian Gálvez, este verso. Pero, bueno, eu, como son así un pouco máis agnóstica, tampouco me chista excesivamente, pero, bueno. Unha foto de Alejandra cando era pequena, que me parece moi tenra, non? Isto é Santa María Salomé, que a igrexa que pertencían, onde bautizaron a unha das súas fillas, e onde enterraron foi o funeral da nai. Bueno, Murguía de novo, Murguía de vello. Isto é a Praza da Universidade, da zona da Praza da Universidade. Hai tamén moita disquisición, porque vamos pensar que nós neste momento, a praza onde está a ex-facultade de Filoloxía, queres que acabe, non? Pois a actual Facultade de Filosofía, ex de Filoloxía, que era a miña, por eso sempre lle chamo Filoloxía, era coñecida como Praza de Mazarelos, porque toda a vida se chamou Praza do Instituto. A xente de Santiago toda a vida chama Praza do Instituto. Entón, cando decían que Rosalía viviu en Mazarelos, inmediatamente se adxudicaba esa rúa para nada. A rúa de Mazarelos está fora. Mirade, aí Mazarelos 12, está na Real Academia Galega. Bueno, aquí o mapa de Compostela, que tampouco vedes moito, pero, se tedes interese, recomendo vos que entredes no xeoportal de Santiago de Compostela da Concellería de Urbanismo, e esa cartografía de 1907-1908 é interesantísima para coñecer Santiago, non? Entón, aí é justamente onde nos di
que a praza do Instituto é praza do Instituto, a da Universidade é a Universidade e Mazarelos é Mazarelos, a rúa. Bueno, a primeira, unha edición que se atopou no ano 2013 en Vigo. Isto, por exemplo, é o cruceiro de Ramírez, que estaba en Conxo, a zona da Praza Roxa pertencía a Conxo, e entón tedes aí a foto onde se ve perfectamente o fondo pois a catedral. Despois, durante unha época, este cruceiro estivo colocado na Praza de Fonseca e acabaron por colocalo pois de lado de San Cid de Solobio. Aparece no poema En Cornes, que Rosalía fala del, e, aparte disso, a igrexa de San Cid de Solobio tamén é importante porque durante unha época Rosalía pertenceu a esa parroquia e aí foi onde bautizaron a súa filla Aura. Bueno, isto era un pouco para ver aí onde estaba o cruceiro de Ramírez e Conxo, totalmente fora do mapa, esta zona, xa porque era plano de Santiago. E entón aquí o que sí que quería tocar, que isto é unha das cousas que é unha metedura de pata do Concello de Santiago, non o digo eu, que o di Xosé Ramón Barreiro no seu libro Murguía, que adxudicar que a Casa de Rosalía está na rúa no cantón de San Bieito número 1. Entón, vos ides ali no cantón de San Bieito, xustamente detrás da igrexa de San Bieito do Campo, hai unha casa brasonada e cunha placa, e esa placa di aquí vivió Manuel Murguía, pois tal, non? Realmente nesa casa non viviu nunca Murguía, sino que a casa de Murguía estaba na Praza de Cervantes, e aquí metín varios mapas, varios planos, porque é unha das cousas que xa vos digo, non o digo eu, dio Murguía, eu molesteime, dio Barreiro, eu molesteime buscar os mapas posteriormente, neste mapa vese perfectamente, pero aquí era onde vos quería ensinar. Aí tedes, esta é a Praza de Cervantes, esa era a casa de Murguía, que se ve botada para adiante, e esa casa desapareceu despois para poder igualar a praza e facer todo unha liña recta. Actualmente está ali onde pon a terraza o bar Manolo, os do Manolo poñen ali 4 mesas, pois aí, se vos fixades nesa parede, esa parede non ten absolutamente nada que ver co resto da praza. É unha parede branca, con 4 xaneliñas ali, cando todo o resto da casa, da praza, está chea de galerías e de pedra, non? Entón, este é un mapa de 1796, pero vamos seguir vendo, 1873, volvemos a ter o mesmo, mirade, aí tedes, como se ve a igrexa, como se ve a casa tirada, bueno, a casa tirada, a casa que foi tirada nun futuro, e este plano de 1926 de Constantino Candeira, está no despacho da alcaldía, e un día que fun de casualidade por ali, pois aproveitei de facerlle a foto e vou vos ensinar como volvemos a ver, aí tedes, vedes? Quere decir que o edificio seguía existindo en 1926. A partir de 1926, o mapa seguinte que encontrei na praza, na Concellería de Urbanismo, pois é este que non sai. 1968, e xa non sai nin casa nin plano. Así que nada, pero podedes buscalo, é un plano normal onde non se ve a casa. Está cortada toda a liña recta. E agora, esta foto encántame, está en Padrón, na casa de Murguía, ou na casa de Rosalía, perdón. Este é o fillo, e é unha das fotos que máis me gusta de Ovidio Murguía, que morreu moi novo, morreu no ano 1900, tiña 29 anos, era pintor e estaba en Madrid e dedicábase a vivir la vida, non?
digno fillo de seu pai, e hai unha carta moi simpática de Murguía que lle escribe ao vídeo dicíndolle: traballa, pinta, fai non sei que, non perdas o tempo. Bueno, unha carta que escribiríamos calquera de nós, a calquera dos nosos fillos, se fose así un pouco. E claro, esta é unha foto justamente desa vida bohemia, non? E entón aquí temos ao vídeo, que era bastante guapiño, e así todo. Esta xa é a zona final de San Domingos de Bonaval. Tedes aí a Curros Enríquez facéndolle a ofrenda a Rosalía o 24 de setembro de 1904, e creo que xa estamos acabando. Gala Martínez, pois a filla que perdurou máis, morreu en 1964, pois ante o mausoleo da súa nai en 1950 no Panteón de Galegos Ilustres. Agora, estas tres últimas fotos, temos este retrato de Rosalía, de Luis Cellier. Mirad, é a imaxe que vai presentar Murguía nas obras completas, unha muller amantísima, boísima, mostra do feminismo, a touca de flores colocada no pelo, un xesto así, a cara medio torta, non, en plan de sumisión, e entón é un pouco a idea que se pretende dar de Rosalía como, pois eso, a muller preocupada, triste, pois esta imaxe toda, non, de chorona realmente. E agora este é o retrato que Murguía vai potenciar da súa muller, porque é a idea que el quere dar. E esta seguinte, sobre este retrato, é un dibuixo feito por Antonio Portela, que Antonio Portela é un regionalista, que é o que fai: quítalle a touca de flores, colócalle un gabán masculino, e xa perdeu toda esa imaxe de tristura, de muller de sumisión, xa pasa a ser un icono, que é o que pretendía Antonio Portela, non? E esta última é o único cadro para o que Rosalía posa, é un cadro de Modesto Brocos, que tardou 4 ou 5 anos, e o cadro que vai estar na habitación de gala até que ela morre, na súa habitación, na Casa da Coruña, sen sair á luz pública. Aparece a luz pública posteriormente. Fixadevos que non ten absolutamente nada que ver coa imaxe que nos venderon, non? E entón, mira moito máis directamente, unha muller moito máis arriscada, botada para diante, e despois esta é a última imaxe da familia, a última foto, que, aínda que moitas veces se fala de que era o de Juan Palmeiro, imposible, porque xa estaba morto a esas alturas, ou de Manuel Palmeiro, realmente a foto parece que foi feita por Juana Cabello, que aquí en Compostela, que foi Juana Cabello e o seu fillo Luis Hermida os que compraron o obradoiro fotográfico de Palmeiro, non? E, colorín colorado, rematei. Ben, pois dispoñemos de un tempiño tamén para facer unhas preguntas. Queremos facer un descanso agora, sí? Antes diso, quero decir, os roteiros son para facelos, non para explicalos, nin para que vos los conte con fotos. Pero claro, como temos que darvos un motivo para vir o ano que ven, pois o ano que ven facemos o roteiro de Rosalía. ¿Queréis hacerle unha pregunta a Merche? Hola, a ver, es una duda que tengo. Aquí en Galicia estudiamos... Sí, se oye, ¿no? Aquí en Galicia estudiamos a Rosalía en el colegio, en el instituto, todos sabemos quién es Rosalía, la familia, la obra, se conmemora las letras gallegas por cantares galegos, pero yo siempre tengo la duda de cuánto se estudia fuera de Galicia y si la valoran como la valoramos aquí en Galicia. Es que tengo amigas fuera de Galicia y nunca me saben decir
Si se estudia tanto como aquí. Gracias. Eu, a primeira vez que estudei a Rosalía, estudei fora de Galicia. Eu, neste momento, teño 69 anos, eu fixen aquel bacharelato de 6 anos de bachillerato en Coure, eu estudei no Instituto Femenino Federico Baraibal de Vitoria, estou che falando dos anos 70, e eu estudei a Rosalía naquel momento. No meu libro de literatura viña a Rosalía. E a miña profesora, bueno, primeiro xa estudara en cuarto de bacharelato. E a miña profesora de Coure tamén nos explicou a Rosalía. Estou che falando, e actualmente seguese estudando, seguese vendo. Hai unha grande discusión entre si é poeta española ou si é poeta galega. Ti date conta de que tamén ten obra en español, entón por eso moitas veces aparece dentro do que les chaman literatura española, non? Bueno, hola, Merche. Bueno, que quería preguntarche que das moitas facetas que de Rosalía, unha das máis descoñecidas era que lle gustaba moito o teatro, era unha grande actriz. Quería saber se cando marcha para Madrid era para dedicarse a intención era dedicarse a desenvolver esa faceta de actriz ou era por outros motivos? Sí, vamos ver, mira, vamos partir da base. Hoxe en día temos un montón de rapaces e rapazas que estudan en Compostela e cando rematan a carreira marchan. Sí, montes, verdad? Pois naquele momento era exactamente igual. Rosalía, que é o que quere ser? Rosalía quere dedicarse ao teatro ou triunfar na literatura. Vai triunfar en Santiago. Santiago era unha vila pequenísima. Entón, onde se triunfa no teatro? En Madrid. Onde se triunfa na literatura? En Madrid. Ti pensa que ela, cando estaba no Liceo da Xuventude, o que fai é participar, polo menos, en 6 obras de teatro que estean documentadas. 6. Nalgúnas protagonista, noutras, pois como actriz secundaria, e a súa última actuación vai ser xa casada no teatro principal, nunha obra a favor dos mortos, dos soldados mortos e feridos na guerra de África. Entón, ela marcha para Madrid, tampouco marcha para Madrid ela soa, ela ten parentes en Madrid, vai á casa dunha prima. Ai, se viaxa soa, pois non sei. Non sei se viaxa toda. Mira, eu hai como é a pregunta anterior que de falar sobre estudiar sobre Rosalía. Eu hai casi 30 anos fun a Atenas de viaxe e conocí a un grego que estudiaba en Moscú, unha universidade rusa. E dixo que estaba facendo hai 30 anos a tesis doctoral sobre Rosalía de Castro, sobre como filósofa, que se estudiaba ali en Moscú, que era conocidísima en Rusia, como filósofa. De feito, un instituto español co que ten relación a Rosalía de Castro en Rusia, que sabes, non? Chámase Rosalía de Castro. Claro. Di Carmen Marín, que tamén sabe moito de moitas cousas, Sí. que efectivamente viñeron representar aquí a Santiago. Digo que en Moscú hai un colexo que se chama Rosalía de Castro e que estaba hermanado con este e todos os anos viñan aquí participaban no premio San Clemente en primeiro lugar. Eran alumnos que participaban e votaban os libros ganadores e viña a súa directora con eles, estaban aquí. Pero aparte diso viña un grupo de teatro a representar obras de teatro aquí e falaban castellano, pero de maravilla, o sea, pero unha pasada. E
claro, non se rompeu, foi a guerra que interrompeu isto, pero senón isto seguía. Ben, eu comento vos que Carmen Maril é profesora de francés deste instituto e ademais é moi reportera de Charachera que levou os rapaces de intercambio a Bretaña unha chea de anos, non sei cantos, porque nunca te preguntei, en concreto a cidade de Van, e eles siguen vindo aquí de intercambio, estes alumnos. Ele escribeu un libro que está basado en Van, no Mont Saint-Michel e en España tamén. Moi bo. Un aplauso